conscientes dende En Marea que foi traída numerosas veces a este Parlamento, pero é que desgraciadamente sigue estando vixente a necesidade de desenvolvela, porque falar de dependencia, como sinalamos na nosa iniciativa, ese é o obxectivo principal da mesma, é falar de que a solución ten que ver, en primeiro lugar, con poñer orzamentos por riba da mesa, e analizar tamén o contexto, por iso falaba de recortes, e o contexto é que o recorte dos orzamentos públicos en política social xa baixos no conxunto do Estado e, sobre todo en Galicia, a respecto do contexto europeo xa baixos, pero que no marco da crise das políticas da chamada austeridade afondaron nesta situación e unha das vítimas principais foi a Lei de Autonomía Persoal e as vítimas foron persoas que tiveron recoñecidos uns dereitos que por aplicación das leis e decretos que foron, que como dicimos na iniciativa, se foron aprobando no Estado español de resultas desa subordinación aos poderes financeiros para priorizar o pago da débeda, se viron recortados efectivamente. Ademais, traemos novamente a cuestión da dependencia a esta comisión porque é un reto especialmente acuciante para o noso país polo seu envellecemento, como se ten sinalado numerosas veces, non só porque a poboación envellecida ten un maior alto grau de dependencia, senón tamén polas persoas coidadoras que serán persoas envellecidas con maior vulnerabilidade de caer na dependencia ou ter un nivel de estrés e un nivel de esforzo físico que nos fan que as previsións e as estimacións de dependencia poidan ser terribles. As estimacións demográficas, por poñer unha data, din que o 40% da poboación galega terá máis de 65 anos en breve. Entón, estamos no marco dos recortes. Vamos desgranar esta iniciativa nunha serie de puntos que nos parecen os máis importantes. Os recortes que, como xa dixen, inciden en que se para un dereito efectivo, un desenvolvemento dun dereito existindo ese limbo da dependencia con persoas que morreron, que xa morreron desgraciadamente ou que van morrer sen ter accedido ás prestacións. Aínda cos cambios deste último ano, o Estado sigue sin cumprir co 50% da financiación previsto na lei. Estamos no 28%. E acumúlanse, se temos en conta os datos do Observatorio Estatal para a Dependencia, os fondos non invertidos no noso país son máis de 150 millóns de euros no último lustro que terían que ser destinados a financiar a dependencia, o que tamén tería orixinado postos de traballo. Cos datos últimos do Imserso actualizados a respecto dos que puxemos na iniciativa, aínda quedarían 12.643 persoas beneficiarias con dereitos recoñecidos sen atender, un 18,9%. É preciso, polo tanto, aumentar o investimento social do Estado e desenvolver esta lei e tamén aumentar o investimento no noso país, porque o gasto público en dependencia sigue estando por baixo da media do Estado, 100,14 euros por habitante ano, fronte á media de 121,80 euros, que, repito, sigue sendo baixa. No apartado dos recortes, tamén temos que sinalar que, malia, xa digo, os cambios no último ano e cambios a respecto dende que temos rexistradas estas iniciativas, siguen sendo mínimas a contía das libranzas, e aquí sempre facemos unha referencia ás libranzas para as persoas dependentes de grau 1, que ademais de ser moi escasas, traen acarreada unha problemática que sufren os servizos sociais comunitarios, que exixen unha burocracia tremenda para unha miseria de prestación que colapsan, como numerosas prestacións que exixen moita burocracia e que logo son unha miseria como a Risga, colapsan os servizos sociais municipais con este tipo de cuestións burocráticas, pero que, repetimos, son insuficientes. Estamos continuamente aí con esa idea dunha burocracia da pobreza que temos que rachar, e o xeito de rachalo, evidentemente, é o investimento social. Outro aspecto son as xa tamén numerosas veces comentadas aquí as listas de agarda, tanto para valoración como para asignación dun plan individualizado de atención, como xa o programa de asignación de recurso e a espera por este recurso, o que fai que non se cumplan os prazos exixidos pola lei. Isto sinala o propio Consello Económico e Social no informe de 2016. Di textualmente: unha vez registradas as solicitudes, a Administración dispón dun prazo de 6 meses, mas este prazo non se cumplen, existindo na actualidade, naquela altura, 1.700 solicitudes pendentes de valoración.
Así, aquí neste sentido hai moitos aspectos que mellorar, non só o propio tempo, senón tamén unha maior coordinación entre sanidade e política social. Existe pois esa realidade de que se priorizan os informes de sanidade sobre os de traballadores e traballadoras sociais. Hai que adecuar iso porque as situacións de dependencia son cuestións que requiren valoracións globais e atender tamén a situación social. E falta, neste sentido, o que falta é persoal para as valoracións, sobre todo cando estas son en domicilio. Volvemos aquí continuamente, pode ser un mantra de En Marea, pero non nos preocupa que nos califiquen isto de mantra porque é necesario reforzar o persoal nos servizos sociais comunitarios na medida en que recoñecen quen coñecen a realidade cotiá e quen están a pé de obra, digamos, nestas cuestións. Pero, volvendo aos recortes, as mismas leis e decretos que recortaron a lei de autonomía persoal tamén recortaron a autonomía dos concellos e siguen afogados por esa imposibilidade de contratar moitas veces persoal que lles é necesario a pesares de teren superávit. Outro aspecto desta iniciativa é a necesidade de máis servizos especializados e de proximidade. En canto a tipo de prestación, cos últimos datos sigue sendo, obviamente, en Galicia a prestación que máis se dá a axuda a domicilio, que é 1/3 das persoas atendidas, que, por certo, tamén cos últimos datos que saíron sobre o desenvolvemento dos servizos sociais, atopamos que somos a segunda comunidade autónoma na que máis se paga por o servizo de axuda no fogar. Sen desgranar xa todos os datos que xa están na iniciativa respecto das persoas que teñen cada unha das prestacións e hai que actualizalos cos últimos datos, o que si é certo é que hai que apostar máis por un modelo de recursos especializados de proximidade que favorece precisamente a permanencia no entorno, a atención individualizada e que garante, que isto é fundamental, unha menor progresión do grau de dependencia, porque lembremos que a lei se chama de autonomía persoal. En este sentido, pois tamén sinalar que o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, moitas veces en moitos concellos é pois un apoio mínimo de facer algo na casa, porque é necesario, porque hai que facelo, pero ao faltar persoal non se pode facer ese labor de fomentar a autonomía persoal da persoa, valga a redundancia, porque ese é o labor da lei e dos servizos. Polo tanto, hai que ampliar os servizos de atención especializados. Exemplo, pois as persoas con Alzheimer, hai moito déficit neste sentido, hai que ter en conta que este tipo de doenza carga moito as persoas coidadoras e, se vemos os datos do Inserso, as prestacións para acudir a centros de día e de noite, que son uns centros moi demandados, é necesario que señan de proximidade e que son fundamentais para o respiro familiar, pois esas apenas aumentan. E, sen embargo, pois aí temos tamén a lista de agarda tanto en centros de día como en residencias e un aspecto que sempre comentamos que é a desigual distribución no territorio. Engadámoslle tamén uns servizos con alto grau de privatización que o comentaban pois as xerentes de servizos sociais nun último informe no que sinalaban que, mentras que a tendencia xeral é o claro predominio das prazas de financiamento público, de media un 56%, hai unhas comunidades autónomas entre as cales está Galicia que se desmarcan, non? Entón, ata o 67% das prazas de residencias de maiores eran privadas en territorio galego, cando se realizou este estudio. Así lideramos a privatización. En este sentido, pois os servizos sociais galegos recibiron esa calificación de dereitos de papel por parte desta asociación profesional. Pero, sinalemos tamén no tema destes servizos de residencia e centros de día a falta de persoal nos centros de atención. E no caso de centros públicos xa temos comentado tamén numerosas veces ese sobreesforzo do persoal que ademais se agrava por unha situación que ten que ver coa dependencia, que a existencia nestes centros de persoas dependentes non valoradas, obviamente, aínda que oficialmente non fai a necesidade de elevar a rateo, sí que a carga de traballo se eleva, o cal incide nese sobreesforzo por non recuperar estas persoas o seu dereito ao descanso, por certo, eliminado tamén por ese tipo de leis e decretos que aproban pois ao mandato dos poderes financeiros. Continuamente están aí a cuestión do recorte do modelo social. Xa comentei a cuestión do SAF enfocado pois a apoio a tarefas no fogar, cando o que hai que desenvolver a lei é para enfocala a unha maior autonomía persoal e tamén pois hai que ter en conta as persoas coidadoras. Nese sentido vai tamén un punto da nosa iniciativa da necesidade de recuperar ese pago das cotizacións á Seguridade Social para as persoas coidadoras non profesionais, porque o noso país, se cabe, pois sufre máis esta realidade de persoas coidadoras
mulleres, fundamentalmente, pero que, ademais, maiores de 55 anos, persoas que en breve pois van superar a idade de xubilación ou que xa superan e que están coidando de persoas dependentes, e que, ao non ter este tipo de prestación, siguen desempregando a mesma labor, pero sen estar afiliadas á Seguridade Social. Neste momento, cos últimos datos, pois eran menos de 1.000 persoas as que estaban neste convenio de coidadoras non profesionais. En Galicia eran 918 a novembro de 2017. É evidente que é soamente pois en torno a un 9% do total. Sobre esta falta de servizos específicos tamén chama a atención o propio Consello Económico e Social. Xa non vou ler o Prégolle que vai rematando. Sí, porque xa me dou conta de que queda pouco tempo. Pero simplemente remarcar a necesidade de desenvolver esta lei, porque estamos a falar non de dependencia, sino de autonomía persoal, de dereitos adquiridos polas persoas a ter unha vida digna. É unha cuestión de orzamentos, por iso esta iniciativa vai enfocada a iso, si supostamente o Partido Popular e Feijóo teñen peso político no Estado, que o demostren e que o Estado poña os fondos para a lei de autonomía persoal. Muchas gracias. Ten a palabra ahora por o grupo do Bloque Nacionalista Galego a señora Prado Cores. Un tempo de 5 minutos.